e o odio percorren o mundo. Pero tamén a fe no futuro e a solidariedade. O medo e o odio exprésanse como violencia física, económica, racial, religiosa, de xénero, psicolóxica. Sí, uns poucos exercen esas violencias, pero millóns son activistas, artistas, desenvolven a cultura, a ciencia, a humanidade. Hoxe hemos presentado unha mostra da inspiración que anima a sociedade. Anímanos a convivencia, a fe nos mesmos e mesmas, nos demais e na vida. A inmensa maioría da humanidade construe a vida. Uns poucos destrúena e ponen en perigo a supervivencia da humanidade. E moitos senten impotencia diante do poder desas minorías. Hai unha chave que ata que non se aplique non se sairá deste pesadelo. Esa chave é a non violencia activa. Mentres non se renuncie á violencia non se solucionará nada. A non violencia activa é unha actitude vital que aposta polo ser humano como valor central. A non violencia activa é un estilo de relación baseada na solidariedade, o diálogo, a cooperación e o respeto á diversidade. A non violencia activa é unha militancia para resolver os conflitos sociais mediante o diálogo e non a imposición. A non violencia activa é a forma que cambiará o mundo. Convidámoste a comprometerte. Dentro de un ano, o 2 de outubro de 2024, comenzará a terceira marcha mundial pola paz e a non violencia. Axúdanos a organizala. Axúdanos a crear conciencia na Coruña sobre a necesidade da paz e a non violencia. Paz, forza e alegría. Precisamos ser antorchas. Hai un mundo bello, cheo de violencia que se manifesta nas guerras, na manipulación en todas as súas expresións, na degradación das persoas, de todo ser vivo e do planeta. Ese mundo bello preso da avaricia e da destrucción que se mostra sen disimulo está agonizando, encerra perigo. Ao mesmo tempo, calada e suavemente, vemos e sentimos xurdir o novo. Parece unha brisa que acaricia a alma, porque se manifiesta con diálogos tranquilos, sorrisos amplos, encontros inspiradores, abrazos entrañables, apoios mutuos, cuidados cálidos. Tantas expresións silenciosas que avanzan e avanzan. Elas non abren os telexornais, nin son noticia, porque non venden nada, crean vida e fan camiño. Neste complexo e paradóxico momento histórico planetario conviven o poder do grotesco e degradante coa esperanza de millóns de seres humanos que teñen e queren unha vida plena. Estos dous camiños ábrense ante as nosas vidas: adherir á monstruosidade e deixarse levar, ou optar polo sí á vida, polo trato afectuoso, os proxectos inspiradores, o encontro con outros para expandir a solidaridade, o diálogo e o apoio mutuo. Sumemos a vida e construamos lazos de cooperación. Esa é a actitude da non violencia e a súa acción é a acción da non violencia activa. Esta, a non violencia activa, non é inxenua, senón que mira ao seu alrededor e elixe en conciencia. Seamos antorchas, iluminemos os camiños da esperanza. Paz, forza e alegría para todas e todos. Vamos a facer camiño. Gracias, amigos e amigas.